O estudo de grabación instalado polo equipo docente e o alumnado do Centro de Audiovisuais da Deputación atrae a bon número dos mozos e das mozas que entre onte e hoxe están a visitar a Feira de Educación, Formación e Emprego. A verdade é que é unha oportunidade única para promocionar tamén a escola, promocionar o traballo que facemos cos alumnos aquí na Escola de Imaxe e, bueno, é unha oportunidade tamén para que a xente que ven de fora, pois, alumnos ou posibles alumnos, pois vexan o que facemos, non? Eu creo que é moi boa iniciativa. Unha oportunidade para coñecer o itinerario dos dous ciclos superiores que imparte a escola, o de realización e o de produción de audiovisuais e espectáculos. Isto demostra que a Deputación de Lugo, a través da súa escola e todo o servicio de audiovisuais, ten unha presencia importante no mundo do audiovisual. Estar hoxe aquí supón non só dar a coñecer a oferta formativa a toda a provincia de Lugo e de fora de Lugo, sino que tamén os nosos mozas e mozas que están na escola pois poidan explorar outras posibilidades. Polo tanto, bueno, pois creo que é un acerto. A feira, dirixida principalmente a orientar os estudantes da provincia sobre o seu futuro académico e profesional, serviu de práctica os de audiovisual. Un ámbito máis profesional, xa non proxectos que facemos en clase, que sí que son profesionais, pero son máis un ámbito máis escolar, pero isto ter que preparalo, ter que ir cara a un público que non é só compañeros de clase, é unha profesionalidade, facer proxectos máis de fora implícanos máis traballo. Creo que é algo moi importante, moi interesante neste ciclo, porque ao final estamos facendo o que nos vamos dedicar e ademais ves moitas outras ramas que ao mellor non coñecías, a xente, a verdade, que trae cousas moi prácticas. 40 stands de centros educativos, universidades galegas e de fora da nosa comunidade, xunto a outras entidades, amosan as súas propostas educativas no Pazo de Feiras de Lugo. Sobre todo as sinerxias que podemos ter con centros ou outros centros de formación, ver como traballan, ver que tipo de cousas fan. Tamén as Forzas Armadas e os Corpos de Seguridade do Estado acudiron á feira para explicar as saídas profesionais que ofrecen. O Exército utilizou como reclamo un globo aerostático que non duvidou en subir o noso equipo de grabación en exteriores.